Casa do Mudo é unha casa antigua de labranza e unha casa típica galega. Atopámonos nunha aldea pequeniña de baixa densidade de población que se chama Asenra e pertenecemos ao concello de Cervo. Chamase así por meu bisavó, porque era mudo e antiguamente era moi típico pois poñerlle o mote da persona da que vivía nesa casa e nós tuvémolo fácil, chamándolle Casa do Mudo. O proxecto Turismo Slow é un proxecto que xorde como unha forma de crear unha marca que nos identifique e nos defina. Ademais, é unha forma de que nos poidan atopar facilmente aquelas persoas que buscan unha viaxe diferente. Formamos parte do Turismo Slow do norte de Galicia, 24 aloxamentos na Mariña Lucense. E todos cumprimos cos requisitos de estar en entornos rurais, ser pequeniños e ser responsables co medio ambiente. O turismo slow é un tipo de turismo respetuoso que non se busca coñecer un máximo número posible de sitios dunha viaxe, senón que se busca que o viaxeiro coñeza unha zona con tranquilidade, despaciño e que a coñeza en profundidade. Porque a Mariña Lucense en particular, o norte de Galicia en xeral, ten moito que amosar. Ten patrimonio, ten natureza, ten tradición, ten cultura, ten oficios, gastronomía e precisase tempo para poder coñecela. Por iso encaixa ben con un tipo de turismo sostible e respetuoso. O que máis me gusta a min da Mariña Lucense, eu diría que é a forma de vida, a calidade de vida que temos, sen presa, a riqueza natural e patrimonial e a gastronomía. E penso que somos uns privilexiados de ter todo este entorno e isto é o que lle queremos transmitir aos nosos hóspedes cando entran pola porta. É un trato familiar, un trato cálido, porque somos xente moi acolledora e por iso invitamos a todo o mundo que veña a conocernos.